Ola, que tal? Son Óscar, o xestor das redes sociais de R, e hoxe quería contarche un truco moi interesante no Deco 4K. Moitas veces, con tantas canles, non temos idea de que ver, e igual estamos interesados en ver unha serie ou unha peli. Unha das funcionalidades do Deco 4K é saber que pelis ou series acaban de comezar e velas dende o inicio. Para iso que facemos? Pois simplemente vamos ao botón menú do voso mando. E aí arriba tedes unha opción que é en vivo. Damoslle a OK e automáticamente o que vos di son as pelis que acaban de empezar. Vale, entón, que vos interesa ver a peli Green Room en TCM que comezou hai 46 minutos, damoslle OK e vémola dende o comezo. Como vedes, unha funcionalidade ben interesante. Pero máis cousiñas, vamos a ir daqui, vamos de novo a en vivo, e aparte de películas tamén temos series. Xa vedes aquí Friends, por exemplo, en Comedy Central comezou hai 3 minutos, podemos coller dende o principio, programas infantís, dende novo damos a ver dende o principio e xa reproducimos. Iso, como digo, para ver contidos que acaban de comezar, que non sabemos que están emitindo, pero se non estamos interesados en series ou en pelis, vémonos dende o inicio. Agardo que vos guste esta funcionalidade. Un saúdo ata a próxima.